Ola, boas, que tal? Eu son Antón, pero chámame Tucho e benvida a terceira semana do Camiño do Artista. Nesta semana vamos ver a recuperación da sensación de poder. E dirásme, que é isto? Que é recuperar a sensación de poder? Pois é empoderarnos, é coller forzas. E nesta semana, neste episodio, Julia vai-nos a falar do medo ao éxito, vai-nos falar da ira, vai-nos falar da vergüenza, vai-nos falar dun concepto que se chama sincronía. Pero de todos estes, o que máis me chamou a atención foi o medo ao éxito. Porque, por que medo ao éxito? Porque eu nunca parara a pensar no medo, decir, o medo ao fracaso é normal, habitual, ou para min é como máis fácil pensar nele. Decir, empezas un proxecto, empezas unha empresa e ter medo a que non funcione, ter medo a que fracase, ter medo a levarte un golpe despois de algo que traballaches con moita ilusión, con moito mimo, pero o medo ao éxito, decir, porque a mí era un concepto como que se me facía raro, e cando lín, empecé así a ler un pouco e dixen, a mí eu teño tamén medo ao éxito, decir, como é que o medo ao fracaso é normal, pero o medo ao éxito é un concepto como o que non nos falan moito ou máis raro, se cada. É claro, decir, empecé a lelo e decir, ten lógica, ten sentido. É cando emprendes algo e queres que te vaya ben, decir, partes un punto A a un punto B, por exemplo, por decirlo de algún xeito, por visualizalo, pois decir, hai un camiño que non sabes moi ben que vas a atravesar, que vas pasar, decir, como que vas ter que ir andando pouco a pouco, pero ti queres como que ese camiño sexa bo, decir, como que chegar a un sitio inda que sea como a un sitio inda que nunca chegues, inda que o importante sea como ir avanzando nese camiño, pero como que o cambio existe, decir, empezas nun punto e vas cara a outro, decir, vas ter como que cambiar rutinas, cambiar hábitos, deixar de facer cousas, empezar a facer outras cousas que a mí che dan medo, e nese cambio, decir, como que ese cambio que é inevitable, pois é o que nos dá medo, facer cousas que non queríamos facer nun principio, ou que non nos atrevíamos a facer, e daquela a min fixome decir como, wow, decir, como curioso, non? O medo ao éxito. Este é un dos conceptos que fala na semana 3. E vou ir falando de todos estes conceptos novos que nos vai avanzando, que son como cousas que como que na terceira semana deste camiño que é como moi habitual que pasen. Fálanos da ira, decir, pero isto xa é como algo como máis normal ou máis natural que este concepto anterior. Na ira fálanos que é unha brújula, decir, como que é normal nalgún momento sentir como frustración, sentir como esa ira, esa rabia, cando as cousas non nos están salindo tan ben como queremos, e moitas veces é como unha emoción como moi denostada, como que intentamos, como que está mal vista, pero daquela a ira realmente dinos onde están os nosos límites. E moitas veces cando estamos neste camiño, pois a ira aparece cando non estamos facendo as cousas como pensamos que deberían ser, como que é o noso propio corpo o que nos fala, o noso corpo é moi sabio, nós temos que facerlle caso, isto o que nos di o libro, tanto como para cousas como que facemos nós mal, como que ira vai aparecer, dicindo, mira, Tucho espabila, ou Juan espabila, ou Laura espabila, pois tamén cando a cousas externas, a ira, o que nos di é que é unha brúxula que temos que facer caso. É tamén curioso, decir, como era algo como que quería compartir con vos, porque ao final, nestes blogs que estou facendo, ao final é como compartir este camiño de artista, compartir anécdotas, ir contando como vou avanzando, como vou avanzando tamén para atrás, pero o que nos di a nosa queridísima amiga Julia é que é normal, estes avances, estes retrocesos, como que ao final non é un camiño lineal, é dicir, pode parecer como nunha semana, é dicir, como hai días, como que veño ao taller ou a semana pasada ainda fun pintar por aí fora, porque xa empeza a facer bo tempo, é dicir, como un par de días, 2 días ou 3 que pintei 3 ou 4 cadros, e logo houve días como que viña ao taller, empezaba a pintar e non me salía nada, ou neste proceso, o que vos dicía, como que son pasos para diante, pasos para atrás. Ira, medo ao éxito, e ora este concepto que tanto me chama a atención, que é a sincronía. E dirás ti, que é a sincronía? Pois eu creo que este é o concepto como máis místico, espiritual, chamo como queiras, que hai neste episodio. É un concepto de Carl Jung, que nos di como que moitas veces hai que atreverse. É dicir, peta na porta e vanche abrir. Atrévete e vai pasar unha casualidade que vai facer como que esa idea como que ti tiñas en mente, pois que se dé, decir, como que lle botes a galla, que como que o universo vai conspirar para que saia todo isto ben para diante, que vai ser como un dios, unha enerxía ou algo así, pero decir, como que ao final moitas veces como este éxito do camiño de artista ou este éxito de cousas que ti te propoñas, pois nace da fe de pensar que vai pasar, decir, como que se hai como dúda, se hai vacilación, non sale, pero se ti tes como chamo a manifestar outra vez, como falamos na semana pasada, pero que se vai a dar. E daquela, este concepto outra vez repetido, de
Si tes fe cega neso de que vai salir, pois ti vai salir. Chirríame un pouco este concepto de sincronía, como xa entenderás, pero daquela tive pensando tamén, como que eu intento como ligar como estes conceptos do libro con cousas que a mí me pasaron, e daquela vou aproveitar este apartado de sincronía para falar dunha anécdota que é moi curiosa, que está moi relacionada con isto. E hai uns anos, hará 2 ou 3 anos, pois eu estaba como a topísima co tema dos murais, facendo como murais de azulexo, dicir, como compraba azulexos de cuarto de baño ou de cociña, rompíos, azulexos de cores, laranxas, verdes, azuis, e con eses anacos pequenos que tamén lle recortaba o borde, pois facía como composicións máis grandes, é dicir, nunha parede ou nun exterior ou nun interior, pois facía como composicións, é dicir, como de peixes ou do que me propuxera. E daquela foi como tive unha época pois traballando desto. Fixera xusto, acababa de facer un mural de azulexos nun instituto en Carballo, e nesa época estaban facendo unha obra nun sitio onde eu sempre ia pasear, ao lado da praia, unha casa, dicir, como que me chamaba a atención. Eu sempre que pasaba por aí, eu estaba pensando, nesta casa vou facer un mural de azulexo, nesta casa vou facer un mural de azulexo, vanme chamar, dicir, non falei con nadie, non fixen publicidade, non sabía nin de quen eran os dueños da casa, pero eu tiña como super interiorizado, dicir, como algo así como un pensamento extraño de aquí vou facer eu un mural de azulexos. Sabes, como pensamento así un pouco absurdo, tolo, chama como queiras. E de aí a 2-3 meses, pois aparece unha notificación en Instagram da dueña desa casa de mira, queríamos che facer unha proposta, a ver se estás como interesado, se estás disponible. Un pouco como, non me coñecían, eu non coñecía a esa xente. Super ben, ao final foi ese mural de azulexos, pero encantadísimo, foi como un traballo dos máis grandes que fixen hasta agora, pero foi como, eu creo que isto nunca compartira con nadie, pero como que na miña cabeza, hai uns meses antes de que contaran comigo, eu xa tiña interiorizado de que iba a fazer un mural de azulexo. Era un pouco así unha idea bastante tola, pero, sí, é dicir, como sincronía pura e dura, é dicir, pero, ao final, isto tamén como, vale, pensas 20 ou 30 cousas, é unha dase, e daquela como ti xa pensas como que a sincronía existe, pero, é dicir, é algo raro, pero que eu quero me quedar con isto, que ao final o que fala é das casualidades, é dicir, das casualidades, dos golpes de suerte, é dicir, como que ao final hai que traballar, pero eu creo como que o éxito desta empresa ou de como che queiras chamar, pois moitas veces é como de que non sabes por onde vai aparecer, sabes? Porque isto fálanos da sincronía de Jung, non? Creo. E logo outra cousa deste apartado, deste tema da sincronía, que nos fala ao final do apartado, que me chamou tamén a atención, é que se ti abandonas o camiño, dicir, o camiño de artista no meu caso, se ti abandonas como eso que te chama, ou esa forza como que nace dentro de min, porque eu sei que como se eu ahora abandono a pintura, que vou botar moito de menos, é que dentro dos meses vou querer retomar outra vez os pinceles, o óleo, e o que nos fala neste tema tamén é eso, que se abandonas o camiño vai a volver a aparecer outra porta que te vai chamar outra vez para que retomes ese camiño. Isto tamén me pasou, dicir, cando acabei Belas Artes, tive un ano pintando, dicir, xa botei un ano, dicir, foi nese ano onde había toque de queda, que pola noite xa tiñas que estar ás 11 na casa, que non podías sair do teu propio concello, e daquela dixen, eu para que me encerro o meu. Eso foi o que fixen, encerrei un ano a pintar, a crear, e nese ano empezaron xa a sair moitas cousas. Miña primeira exposición grande individual, empezo a ter encargos que casi nunca tivera, empezo a pintar moito, a facer colaboraciones, a facer o meu primeiro mural, e xusto cando estaba despegando, cando empeza a arrancar, despois dun ano de estar traballando, pois decido abandonar totalmente ese camiño, que tamén era un camiño de artista, como esa vocación que teño, e poñome nunha cousa totalmente diferente, dicir, como doume ese medo a pintura, esa dúda, dicir, empecé como a generar unha dúda de isto servirá, valerá para algo? E daquela métome a facer un máster de contabilidade final. Nunca fixe nada disso, estou facendo un máster do mundo financiero, e fun para Santiago, estudiarei 6 meses, era un ano máster, pero como unha idea totalmente loca, descabellada, un pouco... Pero bueno, e deixo apartado totalmente os pincéis, apartado a pintura, e estou medio ano no máster, empezo como a sacar traballos, a probar un examen, outro, pois tampouco eu contaba sacar o máster en 2 anos, porque sabía que nun ano non iba a sacar, pero como que hai exames que aprobo, algún que suspendo, pero antes de Nadal, en decembro,
pois poñes en contacto comigo unha artista que eu valoro moito, que me encanta o que fai, é precioso o traballo, Ara Outón, de Rías Baixas. E daquela faime unha entrevista para unha movida na que era daquela, como entrevistando artistas contemporáneos galegos. Fíxeme falar dos meus anos en Belas Artes, de como empezar antes na pintura, de que me chamaba a atención, das temáticas que traballaba, de cando fui ao Caribe, estive un ano en Puerto Rico, e como eso influenciou a miña pintura, decir, como un pouco ese discurso, esa narrativa que levo interiorizado comigo. Hai algo que me fixo clic na cabeza, dir como, eu que fago facendo un máster de finanzas, é dir, como, eu sou artista, é daquela como algo como que se me rompiu por dentro, e dixen, as 2 semanas xa deixei o máster e volvín a pintar. E recordo ese momento como con moita ilusión, con moita moi esperanzadora. Disfrutei moitísimo volver a retomar a pintura porque foi como volver a estar no camiño que eu sinto que é o meu. Pero nada, iso que nos fala tamén a sincronía de Jung. O capítulo tamén nos fala de comprometerse ca pintura, que é un pouco outra vez o mesmo, é dicir, como hasta que non te comprometes coa pintura vai haber unha vacilación, vai haber unha duda, e como xa falamos un par de veces, este é un camiño de sanación, e do mesmo xeito que un alcohólico non pode ver un vaso de viño se quere deixar o alcohol, pois a duda, esa duda do que o teu traballo non vale, como esos cuestionamentos que podes ter ou que che van a aparecer de vez en cando as cousas non che están indo tan ben como querías, porque ao final ti tens que creer no teu traballo sempre, como cando che vai mal, cando che vai ben, é moi fácil creer no teu traballo, pero cando as cousas non están indo tan ben como deberían, ou cando estás no momento de crear e non tens como esa validación de que che compren obras, ou esa validación que che poden dar as redes sociais, pois a mí hai unha duda, porque ao final así funciona as nosas cabezas. E daquela, esa é importantísimo, como comprometerse ca pintura é cando non hai unha... comprometerte ca tua arte, é cando non hai... ou eso é o que nos di a nosa querida amiga Julia. Non me entreteño máis, estou avanzando ben, é dicir, estou traballando nas miñas páxinas matutinas todas as mañás, algún día non me acordo, pero son poucos, e está me axudando moito, é dicir, como deixar como toda esa borralla de pensamento que me ronda na cabeza, pois deixarla nas miñas páxinas matutinas é algo que me axuda moitísimo. E logo a cita co artista, que é outra das cousas das que nos fala o libro, que xa vos falei, que basicamente ter como momentos contigo mismo para liberar a cabeza, para facer como cousas que che gustarían que moitas veces o día a día non che deixan. Eu sempre o que fago é dar un paseo, é dicir, eu vou sempre estou facendo a mesma cita, que é algo que me encanta facer. Que ao lado da miña casa hai un río, está o río Anllóns, e encanta mirar pasear polo río e por uns campos que hai de millo e de trigo e mirar, pensar, darlle como libertad á miña cabeza para que pense no que queira, para deixarlle como esa libertad para eso, ainda que sean como cousas estúpidas, estou como aí pensando, andando, mirando as luces, as cores dos campos, dos páxaros que hai, hai unha hora ou dúas de vez en cando para desconectar, para tal, pois normalmente ese é a miña cita co artista. Así que nada, despídome ata a semana que ven, vamos a facer a semana 4, e nada, moitas gracias por chegar aquí a esta parte do vídeo, despídeme ata a semana que ven. Chao, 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 chao!